ten un aire rosaliano y ten claramente un final marciano de José Martí. Ano dos bosques que seca este ano, ano da gata, do gato, do cuello e da cuella, no horóscopo oriental e el lugar. Ano dos bosques. O meu ano e o ano dos bosques. Escribícheme amigas con palabras como follas. A túa música agora me acompaña. Entre tema e tema, o vento nas árbores, que tamén me quere arrolar. Me quere arrolar. A ti cun libro nas mans, agarra cho sono. Mentre eu escribo, velado e desvelado. O frío, o vento, a chuvia en colectivo, compañeiros do inverno e das árbores, que agardan outra primavera. Outra primavera. Este tamén é o ano dos bosques. Sei que é o ano de Rosalía, porque non, ainda que reclaman a Junqueiro, e estou improvisando. Este é o ano dos bosques.